Bueno, sí, pero é un rolo. Estou farto de princesas e príncipes. Eu non quero ser un príncipe azul. Estou ata curupela de salvar princesas que non fan nada por sí mesmas. Quero ser un príncipe morado. Un príncipe feminista. ¡Qué guay! Parece una idea fantástica. Vale, empecemos pola capa. Tira esa capa azul e pon esta violeta. El quere ser morado, non violeta. Él quiere ser feminista. A cor das feministas é violeta, non morada. Non é certo, é malva. Perdón, quedé a dormir. Xa empezou a conferencia. Non, aquí o príncipe, que non quere ser azul, que quere ser morado, violeta ou malva, e non se lo ha decidido. Ai, señor, que vou facer? Eu preciso un príncipe azul que me esperte. Compradelle un despertador azul e que nos deis en paz. Son cadena. Solo va. Un momento. Que facedes vos neste conto? Non podedes estar aquí. Son só personaxes aptos. Como que non? Se temos un príncipe morado, podemos ter unha cadera e unha losa. Entón, non podemos estar neste conto. Son porcas. Son raposa. Pasade. Neste conto cada un pode ser o que queira e como queira. Non hai roles predefinidos. Por fin un conto onde somos en vidas. Entón, alguén que me vai despertar e salvar. Toma, un despertador azul e sálvate como poidas. Non te preocupes, Ruliña, xa te salvamos nós. Que emoción! Sempre quixen ser unha superheroína. Que temos que facer? Xa estou aquí. Veña, rápido. Camiña, puteta, estás esgotado. Decidiría estar axudando os porquiños a construir as súas casas. Sempre quixen ser arquitecto. Isto non está ben! Uno vimos dar unha conferencia sobre cuántos contos se revolveron personaxes. Os contos tienen una estructura e os personaxes definidos. Es un desnado. Por que? Se estamos no século XXI, as cousas son diferentes. Non temos por que seguir coa mesma leia de sempre. Ajá, estupendo. Por fin vou poder desfacerme da cesta de mes. Que farta estou dela. Aquí podo ser o que eu queira, non? Sí, claro, neste conto non hai roles predefinidos. Pode ser o que ti queiras. Perfecto. Eu quero ser unha cabaleira Jedi de capa vermella. Así aproveito a miña e non teño que mercar outra. He pensado que la posibilidad isto chamase consumo responsable, como xa sabemos. Reducir, reciclar, reutilizar e reparar. Caralludo, dame logo a cestina de carapucha que xa reciclou o xereo. Que é iso de caralludo? Se non imos ter roles predefinidos, tampouco usar esas lenguaxes sexistas. Vale, tens razón. Cambio por bárbaro, estupendo, excelente, fabuloso, fantástico, magnífico, maravilloso. Mi más, sí que hai sinónimos. Estupendo. Eu vou reutilizar os zapatos de Cristóbal e Cristelda. Sempre quixen terlo. Fabuloso! Eu quero a capa azul do príncipe. Vou a reutilizar para meu traxe superheroína. Magnífico. Eu quero as cotas de 7 leguas. A ver se con elas podo salvarme soa. Total, ya que non me pode utilizar no show novo rol de artista de Amelín. Vale que cambiemos os contos. Vale que reciclemos. Vale que pagamos as cousas do estilo do século XXI. Pero haberá que facelo ordenadamente. Senón, os novos contos non terán sentido e os lectores non entenderán nada. Ten razón. A ver. Propoño deixar a estrutura clásica dos contos, pero cambiando os roles de xénero. Eu propoño eliminar a lengua sexista e cuidar máis dos bosques. Xa escoitache, Rusa. Nada de casanes e chocolate nos bosques. Demasiado azúcar para os árboles e pasar. Por min podes desfacervos delas. Eu marcho a Bremen cos músicos. Sempre quixen tocar o acordeón. Que o papel de bruxa que o faga outro. Vale, pois vamos a levar todo o chocolate para a fábrica de Charlie. Un pouco de orde, por favor. Isto non parece unha conferencia seria. Imos recapitular e volver a votar as propostas. Proponse eliminar os roles clásicos de género e a linguaxe sexista nos novos contos. Votos a favor? Aprobado, pois. Proponse tamén reciclar máis e reutilizar os obxectos que xa non vayamos usar. Votos a favor? Aprobado tamén. Pois última proposta, que é manter a estrutura clásica dos contos, a saber,
Introducción, no e desenlace, para non lear os sectores. Votos a favor? Vale, pasamos agora a repartir todas aquelas cousas que non vaiades precisar dos novos contos. Deixade o que non vaiades utilizar para que reutilice outro personaxe. A la veña, remata de logo que os lectores están agardando por novos contos. Guau.